O BNG presentou unha iniciativa no Concello a través da cal reclama diversas melloras no Conservatorio Profesional de Música Enrique Paisal. Os nacionalistas denuncian as deficiencias das instalacións, con problemas de humidades e falla de insonorización das aulas, que dificultan tamén o bo desenvolvemento das clases. Fixemos unha visita á instalación e constatamos, como é sabido e xa é público, pois que está en unhas condicións deplorables. Quero dicir que humedades, esconchaos, falta de estanqueidade nas aulas. O BNG tamén recolle a situación da maior parte do profesorado do conservatorio, que está contratado por debaixo das 30 horas. Os profesores teñen poucas horas, hai a necesidade de que se dé inicio as aulas para os máis pequenos, as aulas de inicio. Os profesores están nunha inestabilidade total e absoluta no seu traballo. Está claro que isto necesita un revulsivo total, non solamente o edificio, sino incluso a organización, a programación das aulas. A través do seu grupo parlamentario, o BNG tamén solicitará o apoio da Xunta para que colabore económicamente co Concello, para subsanar as graves deficiencias que presenta a día de hoxe o edificio, e se mellore tamén a oferta educativa do conservatorio. Os nacionalistas tamén pedirán que se corrixan as precarias condicións nas que se atopa o profesorado.